Rodeados de bosque, de mar, de praia, os usuarios deste camping de Ribeira compaxinan estes días as actividades propias da acampada coas das festas da vila. Na caravana de Celia e de Jorge comezan unha xornada na que terán tempo para todo. A diario comparten cos seus amigos unha morea de ocupacións. Levantarnos, desayunamos, como temos aquí amigos, estamos charlando, despois baixamos á playa, subimos, preparamos a comida, que fodemos sobre mesa, xogamos as cartas ou xogamos a xogos de mesa o parchís, un bingo que temos, e logo outra vez á playa, vamos, damos un paseo hasta Ribeira ou salimos por aí, vamos aos mercados tamén que hai por aquí. Bueno, é aquilo de estar en constante contacto coa natureza e despois aproveitar esos deportes que podes facer en esta época, como pode ser, por exemplo, pois a pesca submarina, a pesca de superficie, como pode ser o excursionismo, non? Aquí hai moitos sitios que ver. Xa ven que Celia e Jorge non paran, e tampouco para moito seu neto, Xián, que pasa as vacacións canda eles. Pois aquí, moitas veces vou para a pista onde xogo, e despois veño para aquí para descansar un pouco. Así todo o rato, volvo. A veces xogamos o fútbol, vou a pescar, traemos camaróns para comer e me baño e buceo. Estes días teñen a xenda aínda máis apretada porque, ademais de todas estas actividades, tamén participan nas festas de Ribeira. Vamos ás festas, sobre todo cando hai nenos, como pode ser en este caso Xián. Os cativos tiran de nós para que vayamos a subirlos ás norias, os coches que chocan, etc. O sea que tiran de nós, pero tamén ao mesmo tempo a nós gusta nos participar nas festas. Hai moito ambiente, aunque eu creo que estes anos había moita máis xente polas festas e pola dorna. Pero sí que hai moita xente, hai moito máis movimento e polas noites sobre todo, máis alegría. Con festas ou sen elas, toda a familia e os seus veciños de parcela, os seus amigos, gozan da vida no camping. Sí, é moi divertida. Estamos encantados. A min encanta o camping. Jorge e Celia levan máis de 30 anos vindo aquí e están tan contentos que pensan repetir sempre que poidan. Hasta que o corpo aguante, como se sole decir, é como, a pesar dos anos que teño, pois atopome moi ben, pois seguirei nesto. No peace.